Bueno, boa tarde a todos e a todas. Vamos a empezar o pleno ordinario do mes de xullo. O primeiro punto é a aprobación se procede da acta anterior. Se non hai ninguna observación, pois dáse por aprobada. Punto número 2, expediente 359/2025, que é o pos adicional 2 do ano 25. A palabra María Muñoz. A proposta que se trae a pleno é a incorporación dun proxecto dunha obra diferente ás que quedarán xa incorporadas na parte de pos complementario, pois pola cuantía que quedaba sin gastar a cargo das obras presentadas con anterioridade. Este proxecto é a pavimentación de camiños en Santa Mariña, a Castiñeira e a Esperanza, e en Ferreira, as Filgueiras e Santiso. A cuantía de achega provincial son 27.930,09, con a achega municipal de 6.620,50, que ascende a un total de 34.550,59 como cuantía total para a realización desta obra. Nós estamos a favor, todo o que sea amañar as estradas, os pavimentos do Concello, estamos de acordo na solicitud. Como dixemos en plenos anteriores e comisións informativas con respecto ás estradas, pois o mesmo, sempre fomos favorables para arranxar moitas que quedan aínda. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 3, expediente 405/2025, elaboración e aprobación do orzamento do ano 2025. A palabra a voceira. Ben, para comenzar, falar da cuantía a que ascende este proxecto de orzamentos para o ano 25. Estamos falando de 3.918.154,79 euros. Unha cuantía que na súa totalidade supón un incremento dun 5% en relación co orzamentado no período anterior, no ano 24. En relación ao gasto ao que se destina esta cuantía, bueno, primeiro de todo, sí que quixera facer mención a que, aínda que hai un lixeiro incremento, pois na elaboración destes orzamentos, pois prima o criterio de prudencia e de responsabilidade, un pouco no apartado de ingresos, sendo con a tendencia conservadora, pois para garantir un axeitado equilibrio orzamentario e tamén unha política de gasto responsable que permita manter as liñas estratégicas de acción no gasto deste goberno. En relación ao gasto, destacar o esforzo realizado no que vai destinado ao capítulo 1, que serían os gastos correspondentes a persoal, un capítulo 1 que experimenta un incremento en relación ao ano anterior, que se deriva, ademais das actualizacións salariais estipuladas para todo o persoal, a incorporación das cuantías necesarias para cumprir cos acordos adotados na modificación puntual da RPT, conducentes a mellorar tanto as condicións salariais e retributivas do persoal, como tamén a dotarnos dunha estrutura de persoal máis axustada para o desenvolvemento das funcións. Un compromiso con o noso persoal que deriva tamén da prioridade que se lle dá a manter servizos públicos de xestión directa, os servizos que se prestan a nosa cidadanía, prestados desde a proximidade e coa máxima calidade. Nomear tamén no que tocante a gastos, unha contención do gasto corrente, sobre todo no que ten que ver coa parte de gasto enerxético, un aforro que redunda de investimentos realizados e tamén unha maior eficiencia no que ten que ver con aquelas servizos que
se corresponde con contratacións externas. Por unha banda, porque hai unha parte de servicios que integramos para desenvolvelos co personal propio e, por outra parte, que tamén na política de contratación se tende a unha maior eficiencia para a prestación de servizos a un custe razonable para esta entidade e, polo tanto, para todos os veciños e veciñas. Quixera destacar tamén, como non, o esforzo importante en relación ao gasto en todo o que ten que ver coa política de benestar, a política social desenvolvida desde este Concello, realizando un importante esforzo por manter o compromiso con un servizo público de xestión directa de atención á dependencia a través do SAF e tamén nas políticas de igualdade, como non podía ser doutro xeito. No tocante aos ingresos, compre decir que hai un lixeiro descenso na previsión de ingresos no capítulo 1, 2 e 3, sobre todo por unha tomando como referencia a liquidación anterior e seguindo, como dixen, un criterio de prudencia. Por outra parte, logo de falar do esforzo no apartado de gasto municipal, hai que decir que tamén todo este esforzo en gasto social, unha parte importante de esforzo en investimentos realizado con fondos propios, hai que novamente aproveitar este pleno de aprobación de orzamentos para reivindicar unha maior sensibilidade e compromiso do resto de administracións coas necesidades de financiación local. O Fondo de Cooperación Local leva conxelado, sigue conxelado, sin un incremento que teña en conta as subidas do IPC ou outros gastos que lastran as contas municipais e a precaria financiación do sistema de dependencia que nos toca prestar aos concellos e tamén, por que non dicilo, dos servizos sociais, porque as necesidades que se derivan da aplicación da lei de dependencia fan que aqueles servizos básicos establecidos xa non señan suficientes nin se adapten á realidade do que hoxe necesitan. Un lastre que este Concello asume con fondos propios para manter uns servizos de calidade. Si, dende logo, con unha maior sensibilidade, con un maior compromiso e un maior rigor na financiación, está claro que serían outras contas e outro conto, moito máis poderíamos facer cos fondos propios deste Concello. Nada, por poñer un exemplo, efectivamente, volvendo aos gastos, cando falamos de investimentos reais, se vemos a previsión de ingresos, hai unha comparativa que realmente retrata moi ben esta realidade. Se falamos de investimentos en necesidades de todo o territorio, podemos ver que do total dos 592.798,30 que forman o capítulo 7, 413.137,28 son fondos transferidos desde a Diputación a través dun programa como é o POS, repartido con criterios obxectivos e claros a todo o territorio, cando contamos para investimentos con un total de 177.661,02 da Xunta de Galicia, algúns destes fondos a través de subvencións de concorrencia competitiva que en ningún caso están garantidos nin estruturados a base de criterios obxectivos que permitan aos concellos decidir en que podemos ou non podemos gastar. Continuamos na senda do noso compromiso cos servizos, coa cultura, coas nosas entidades e, como decía, cunha maior sensibilidade para a financiación local serían outras contas e outro conto.
Juan? Bueno, primeiro valorar o traballo feito polo personal encargado de facer os orzamentos, a elaboración que require tempo e esforzo. Consideramos a súa dos orzamentos deste ano respecto aos do ano pasado razonable cara ao equilibrio orzamentario. É significativo o descenso dos ingresos nos capítulos de tributos e tasas, posiblemente relacionado coa tendencia a disminución da poboación do Concello. En o Partido Socialista sí que reclamamos que as institucións e as administracións que ten competencias na xestión de diversos servicios e que teñan que aportar recursos os aporten ao 100% e non cuantías inferiores que supoñen un detrimento para as arcas municipais. Belén? Bueno, por a nosa parte, despois de observar os papéis entregados, os orzamentos para este ano, vemos que, bueno, é máis ou menos unha copia non total, pero sí unha copia moi parecida ás do ano pasado, con algunha diferencia e algunhas subidas en algúns dos puntos e unhas baixadas noutros, pero que en relación xeral pois non hai demasiados cambios. En canto a inversións, sí que vemos que hai unha certa subida das inversións reais, pero si vemos noutros aspectos como son as becas e as subvencións de becas, pois prácticamente iguais, se non son as mesmas que as do ano pasado. En definitiva, bueno, temos unhos orzamentos encima da mesa que podedes aprobar perfectamente, porque para iso tedes maioría absoluta para facelo, e pola nosa parte, pois, continuaremos ca votación que tuvemos na Comisión Informativa de abstención. Só unha aclaración ao portavoz do PSOE. A baixada no capítulo 1 non ten nada que ver co relacionado coa poboación ni nada disso, entre outras cuestións, porque o que son transferencias do participación de tributos do Estado incrementouse algo con respecto. A baixada é basicamente no imposto de construcción. No imposto de construcción, no ano pasado, presupuestárase o ingreso por unha obra grande en Santa Mariña do Monte e outra obra grande que é a línea de evacuación do Parque Eólico Novo, que son que no montante total é considerable, e despois nas tasas, o outro descenso é nas tasas, precios públicos e outros ingresos, que aí vai unha tasa que influye moito nos concellos, que é a participación, o que é o 1,5% das eléctricas, que é basicamente polo consumo eléctrico, que, por exemplo, un consumo eléctrico dunha gran empresa como Intasa, no consumo anual, pois notase moito nese concepto. É dicir, a baixada do capítulo 1 non ten nada que ver con iso. Como aclaración, non, esa. Se non hai máis asuntos, votos a favor, votos en contra, abstencións, quedan aprobados os orzamentos do ano 2025. Punto número 4, expediente 399/2025, que é a proposta de festivos locais para o ano 2026, que é a mesma proposta dos anos anteriores. Parece que foi dictaminada favorablemente na Comisión Informativa. Se queredes facer alguna intervención, se non, pasamos directamente á votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade, quedan declarados os festivos para o ano o martes de Entroido e o día de Santa Isabel. Punto número 5, declaración institucional urxindo accións para frear o xenocidio en curso na Palestina. A palabra María Muiño. Bueno, o texto da declaración foi acordado en xunta de portavoces. Unha cuestión que eu quería salientar por... Bueno, unha xunta de portavoces celebrada a continuación da Comisión Informativa, porque este texto non estaba na orde do día da Comisión Informativa. Pero, bueno, hai acordo a respecto do texto e a min sí que me gustaría salientar, pois, tanto a altura de miras como o compromiso co marco de defensa de dereitos humanos e de xusticia a hora de comprometernos con toda a corporación con este texto. Tamén quería sinalar que unha das cuestións que
que se falou é que somos un lugar ben pequeno no mundo, lonxe de todo isto que está deste xenocidio que acontece en Gaza, pero que a corporación de xeito conxunto teñamos este xesto, eu creo que é unha cuestión pois, ben importante. Paso a ler o texto de declaración. Petición urxente de axuda. Estamos morrendo. Os bombardeos israelís son implacables. As vítimas son as mulleres e os nenos. Non quedan lugares seguros, sen comida, sen auga. A fame está espallándose rapidamente. Esta guerra en Gaza debe rematar. Por favor, fagamos que as nosas voces se escoiten antes de que o próximo ataque aéreo nos silencie. Esta é a publicación realizada o 19 de maio polo xornalista Anas Al-Sarif desde Jabaila, acompañada dunha foto dunha crianza palestina chorando de desesperación. Non podemos ficar indiferentes diante do alcance e consecuencias do xenocidio que está a desenvolver o goberno de Israel contra da poboación palestina na faixa de Gaza. As accións deste goberno xa provocaron máis de 52.259 mortes, das que máis de 15.000 foron nenos e nenas, 117.416 persoas feridas e case 2 millóns desprazadas á forza, o que ven representar o 90% da poboación. O bloqueo imposto por Israel non só impide o acceso de axuda humanitaria, senón que provoca deliberadamente escaseza de alimentos e produtos esenciais para a subsistencia. Os ataques destruíron vivendas e infraestructuras esenciais. Unha agresión xenocida contra o pobo palestino que supón un claro crime contra a humanidade, de acordo ao dereito internacional. Os bombardeos masivos, mesmo contra hospitais, convoios de ambulancias, universidades ou campos de refuxiados, os cortes de suministros básicos como a luz, a auga potável ou alimentos e medicamentos, ou o bloqueo no acceso de axuda humanitaria. En ningún caso poden ser entendidos como mecanismos de lexítima defensa. Son elementos dunha política de asedio xenocida que agravan a xa de por sí durísima situación provocada polo bloqueo imposto á Franxa de Gaza desde 2007 que levou a ONU a considerar as condicións neste territorio como impropias para sustentar a vida humana. A absoluta prioridade é lograr un cesar o fogo inmediato e incondicional dos ataques ordenados polo goberno israelí contra a faixa de Gaza, así como a urxente apertura de corredores humanitarios seguros para poder asistir á poboación palestina. Compre, ademais, iniciar un proceso de negociación política co respaldo internacional para procurar unha saída pacífica, xusta e estable neste conflito que se basee no cumprimento das resolucións das Nacións Unidas. Neste sentido, é necesario abordar esta escalada no contexto do seu conflicto histórico, no que Palestina sofre 77 anos de brutal ocupación baixo un sistema de auténtico apartheid, no que Israel incumpriu de forma reiterada e impune as resolucións da ONU, tanto da súa Asamblea Xeral como do seu Consello de Seguridade. Ao longo destas décadas, Israel non só impediu a existencia dun Estado palestino, senón que ocupou os seus territorios, aproximadamente o 70% do territorio palestino desde 1948, mediante asentamentos de colonos declarados ilegais, segundo a resolución 2334 do Consello de Seguridade da ONU. Someteu a súa poboación a todo tipo de vexacións e maltratos, asasinou a dirixentes palestinos, meteu no cárcere a centos de persoas de xeito extrajudicial, levantou un muro de vergoña, declarado tamén ilegal, lanzou ataques que se saldaron con milleiros de persoas mortas e feridas e impuxo un brutal bloqueo á faixa de Gaza. As Convencións de Xenebra de 1949 e os seus protocolos adicionais obrigan aos Estados a previr e sancionar o xenocidio e os crimes de guerra. Informes de organismos como a ONU documentan que Israel cometeu actos que poden cualificarse como xenocidio en Gaza, incluindo ataques indiscriminados contra civís, bloqueo humanitario e desprazamento forzado. Ademais, o Tribunal Penal Internacional emitiu ordes de arresto contra altos cargos israelís por presuntos crimes de guerra e contra a humanidade, e a Corte Internacional de Xustiza está a tramitar a denuncia contra o Estado de Israel por cargos de xenocidio polas súas accións na faixa de Gaza.
É hora de que a denominada comunidade internacional actúe para poñer fin ao masacre contra o pobo palestino e facer cumprir a Israel as distintas resolucións sobre os territorios ocupados que de xeito sistemático ven incumplindo, sen ningunha consecuencia, e garantir o dereito do pobo palestino a dispor do seu propio Estado libre e soberano, así como a efectivización do dereito ao retorno das e dos refuxiados palestinos ao seu país. Con este obxectivo deben actuar o conxunto de institucións e administracións, tamén a nivel municipal, despregando accións concretas e firmes. Por todo o anterior, a Corporación Municipal de San Sadurniño quere expresar o seu total rexeitamento e condena das accións xenocidas do Estado de Israel na faixa de Gaza e a demanda de paz e liberdade para o pobo palestino, exixindo o cumprimento das resolucións da ONU e do dereito internacional humanitario e garantindo o seu dereito a dispor do seu propio Estado libre e soberano. Declarar persoa non grata a Benjamin Netanyahu e a todas as persoas que fan ou fixeron parte do seu gabinete gubernamental desde o 7 de outubro de 2023 pola súa responsabilidade na catástrofe humanitaria provocada en Palestina. Instar ao goberno español a efectivizar o embargo total de armas acordado polo Congreso contra o Estado de Israel e aplicar de maneira estrita os tratados e convencións ratificadas polo Estado español para garantir o dereito internacional humanitario. Aplicar a inmediata suspensión ou bloqueo de calquera tipo de relación comercial e a ruptura de relacións diplomáticas co Estado xenocida, así como apoiar de maneira activa as accións da Corte Internacional de Xustiza para que sexan xulgados os criminais de guerra e se poña fin á ocupación de Palestina. Promover no seo da Unión Europea e a nivel internacional accións enérxicas para frear o xenocidio en curso na Palestina. Instar a Xunta de Galiza a suspender calquera cooperación directa ou indirecta e en calquera ámbito co Goberno de Israel ou entidades dependentes deste, despregar no ámbito da acción exterior unha ofensiva para denunciar o xenocidio en curso en Gaza, suspender de maneira inmediata e resolver todos os contratos públicos da Xunta de Galicia e os seus organismos e entidades dependentes con calquera empresa ligada, directa ou indirectamente á industria militar e de defensa de Israel, colaborar no envío de axuda humanitaria para a atención da poboación palestina, comprometerse como entidade local a colaborar no envío de axuda humanitaria para a atención da poboación palestina. Se queredes facer alguna intervención, se non, pasamos a votarla. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Punto número 6, moción para a defensa do sistema público de atención á dependencia e a mellora do servicio de axuda no fogar, presentada polo BNG. Ten a palabra María Muiño. Vou beber. Ben, a presente moción refírese no seu amplo sentido a xestión e financiación do que é o sistema de dependencia en Galiza. Unha planificación e dotación orzamentaria que depende da Xunta de Galiza. Estamos a ver como o sistema de atención á dependencia en Galiza está a sufrir un preocupante proceso de desmantelamento. Xa que deste xeito, lonxe de garantir os dereitos das persoas dependentes, a política da Xunta está centrada nun modelo asistencialista e privatizador que empobrece o servizo público e devolve os coidados ao ámbito doméstico, recaendo maioritariamente estes coidados sempre sobre as mulleres. Hai 2.000 persoas en Galiza que agardan pola valoración de dependencia, un tempo que duplica o que marca a propia lei. Galiza é o territorio que menos inviste por persoa dependente, 1.317 euros ao ano, fronte aos 2.000 de media estatal, por non poñer de exemplo a outros lugares como é o País Vasco, no que están nos 2.900. Hai un infrainvestimento que se traduce, polo tanto, en recortes de servizos esenciais, estáse sustituindo agora por axudas precarias que, dende logo, non garanten o dereito das persoas maiores e, moito menos, facilitan o sostén das persoas coidadoras. No primeiro semestre de 2025, o Servicio de Axuda no Fogar perdeu 1.026 persoas usuarias, os centros de día casi 3.000, mentres as axudas asistenciais non deixan de incrementarse.
O recorte orzamentario destinado ao SAF é especialmente grave. Só nos últimos 2 meses a Xunta retirou 17 millóns de euros deste servizo, 12 millóns en xuño e 5 en maio. O SAF está ao bordo do colapso por falta de financiamento, como veñen denunciando os concellos, a propia FEGAMP e tamén o BNG. No último pleno do Parlamento, o Partido Popular volveu a votar en contra da proposta de elevar o financiamento do SAF até os 20 euros hora. Unha medida fundamental non só para garantir unha atención digna ás persoas usuarias e unhas condicións laborais xustas para as traballadoras, senón para aliviar tamén a carga económica que os concellos están a asumir por unha competencia que lles é impropia e que a Xunta non financia de maneira responsable nin suficiente. Por primeira vez, o escenario que nos deixa estas decisións é que hai máis persoas dependentes en Galiza pagando unha residencia privada que ocupando prazas públicas, que hai máis de 7.400 persoas que reciben unha axuda de entre 361 e 420 euros ao mes, mentres o custo medio dunha residencia supera os 2.000. Listas de agarda nas valoracións de dependencia, un escenario que, dende logo, cada vez nos alonxa máis dunha sociedade que se poida denominar do benestar e na que podamos falar de acceso democrático aos servizos de atención á dependencia e mesmo tamén de promoción da autonomía. Por todas estas cuestións, a moción propón os seguintes acordos, que instar a Xunta de Galiza a reverter de maneira inmediata os recortes no orzamento de servizo de axuda no fogar, garantindo un financiamento suficiente para cubrir as necesidades das persoas usuarias e mellorar as condicións laborais das traballadoras, elevando o financiamento por hora até os 20 euros. Exixir á Xunta de Galicia a reducción dos tempos de espera para a valoración e acceso ás prestacións de dependencia, garantindo o cumprimento dos prazos legais, reclamar un incremento sustancial do investimento por persoa dependente ata acadar como mínimo a media estatal, co obxectivo de reforzar a rede pública de atención, instar a Xunta de Galiza a abandonar as políticas privatizadoras e asistencialistas, priorizando o reforzo das prazas públicas e concertadas en residencias e centros de día, manifestar o compromiso do Concello de San Sadurniño coa defensa do sistema público de atención á dependencia como piar fundamental do estado de benestar e dereito esencial da cidadanía e dar traslado deste acordo á Consellería de Política Social da Xunta de Galiza, grupos parlamentarios e FEGAMP. Juan. En o Partido Socialista sempre abogamos pola xestión pública tanto do servicio de axuda ao fogar como da atención á dependencia, considerando, por exemplo, unha anomalía que máis do 50% da poboación usuaria de residencias ten máis privadas. Facemos nosa reclamación para revertir esta situación injusta e aumentar o gasto. Tendo en conta ademais a situación sociodemográfica actual de Galicia, no que dita asistencia cada vez vai ser máis indispensable, as administracións deberían tomarse en serio este pilar fundamental do estado de benestar. O Goberno de España, o pasado martes, día 15, presentou unha reforma das leis de dependencia e discapacidade para proporcionar máis recursos e prestacións, reforma que sería desexable que fora votada por todos os grupos. Belén. Bueno, por a nosa parte, un par de cousas. O SAF é competencia de xestión municipal, como todos sabedes, pero ten que estar financiado ou debe de estar financiado según a lei un 50% pola Xunta de Galicia, pola Comunidade Autónoma neste caso, e outro 50% polo Goberno do Estado. Ben, creo recordar que yo oín o compañeiro do PSOE que hai que mellorar, claro que hai que mellorar, hai que dar o 50%. Eu creo que hai que mellorar tanto a Xunta como o Goberno Central, non só unha parte sí e outra non. É un traballo de varios, non de unha persona sola. Por outra parte, decir que me sorprende cando pon manifestar o compromiso do Concello de San Sadurniño na defensa do sistema público. He de agradecer que o Concello de San Sadurniño deu o seu compromiso en manifestar a defensa do sistema público. Recordarlle que hai moi pouquiños anos, eu como portavoz do Partido Popular, en nombre do Partido Popular,
se lle fixo unha pregunta no seu momento porque neste Concello se estaba pagando tamén, ademais de un SAF público, unha parte privada, e se traballaba con unha empresa de xestión privada que finalmente deixou de traballar para o Concello, foi verdad, e se aumentou o traballo con xente a través de persoas do propio Concello, de dar traballo a xente do noso Concello. Pero sí, houve anos que se traballou con xente con unha empresa privada. Por outra parte, decir que sí é verdad que o SAF necesita mellorar, o sea, necesita que se mellore a súa financiación, sí é verdad. Tamén entendemos que a Xunta tamén aumentou o seu orzamento nun 8%, que debería de aumentarlo máis, o mellor é necesario que se aumente máis, tamén aceptamos iso, pero tamén é certo que o compromiso dos concellos, me falta ver aquí no compromiso do Concello de San Sadurniño tamén mellorar a xestión do sistema do SAF. É unha cousa que tamén se vota de menos. Todos temos que aportar un pouco de cada. Entón, pola nosa parte, será unha abstención neste aspecto. Entendemos que hai que melloralo, o financiamento tamén, pero tamén entendemos que falarnos tanto de mellorar, de comprometernos a un servicio público cando vimos de ter un privado no noso Concello, pois, bueno, está ben mellorar e aprender. Está ben. Ten a palabra María para unha réplica. Bueno, a ver, por ser pedagóxica e por ser rigurosa. O servicio de axuda ao fogar do Concello de San Sadurniño nunca estivo privatizado. Nunca. Si é certo que houve un contrato de reforzo ao servizo municipal, pero iso non é privatizar. Bueno, eu xa sei que, bueno, supoño que hai unha escola no Partido Popular en donde as técnicas de demagoxia se enseñan a tope. Eu volvo a decir, sempre estivo o servicio de axuda no fogar, foi de xestión directa e público. Despois, desgraciadamente, Belén, e sí que é así, e non vamos a decir que nunca poida suceder tal e como están as cousas, o contido desta moción é total e absolutamente obxectivo e certo, e non vou a falar desde esta cadeira de concelleira, nesta corporación, polo grupo municipal do BNG, senón que é algo que están reclamando absolutamente todos os concellos, porque se está convertindo nun servicio insostible que afoga os concellos e que para moitos deles resulta inviable soster desde o capítulo 1 do orzamento porque ni siquiera cumple coas reglas presupuestarias. Por lo tanto, non queda outra que ir a contratos externos que vai a outro capítulo do orzamento. Pero isto deriva de que os concellos moitas veces ni siquiera a esta altura teñen autonomía de poder decidir cal é o modelo que queren implantar, senón que se ven abocados a manter a sostenibilidade dentro dos concellos e teñen que apostar pois, por contratos externos que a día de hoxe sabemos que están baseados pois, na precarización, en poucas horas e que non son, dende logo, a fórmula que nós defendemos. Así que hai que falar con rigor. E nós estamos falando da orixe, da causa desta situación insostible, porque para moitísimos concellos o que vai a suceder é que van a ter que deixar de prestar este servizo. Porque non dan, económicamente non dan. É unha estafa o que está facendo a Xunta de Galicia coa financiación dun servizo que, sí señora, é competencia súa. Toda a carteira de servicios de dependencia é competencia, a competencia dos servizos sociais de base é o SAF de libre concorrencia, que non é o SAF de atención á dependencia. Hai dúas fórmulas diferentes. E é así. Entón, é unha estafa, porque pagas a 12 euros a hora traballada en domicilio. O resto de tempo de traballo de calquera traballadora do SAF do país, no tempo que se despraza dun domicilio a outro, 0 euros pon a Xunta. O poñen, e vale, o pon o Concello dos seus fondos. Pero é que máis da metade do seu salario
tamén vai con fondos públicos. Entonces, xa non estamos falando de poñer o 50 e o 50, Belén. Aquí quen está poñendo o 50% do que costa os DAF nos concellos son os concellos de Galicia. Os concellos, xa non o Concello de San Sadurniño, os concellos de Galiza son os que están poñendo o 50% do que custa un servicio que é de atención á dependencia. Mira, por desgracia, tamén no ranking de cousas, vouche decir onde está o ranking das pensións galegas. Polo tanto, canto será esa aportación? Canto será? Estamos debatindo si pensamos que a Xunta de Galiza ten que cumplir cos concellos do país e poñer o que lle toca para que poida haber un servicio de SAF debidamente financiado e dar as horas que hai que dar, ou seguimos pensando que quen ten que pagar o pato, o 50%, ese 50% que estamos leándonos, quen ten que poñer, teñen que poñer os concellos de Galiza. Somos os concellos, os veciños e os veciñas do mismo, que señan do Courel, de Cerdido, de onde señan, do sitio máis pequeno do mundo, concellos con pouca capacidade de ingreso, teñen que poñer o 50% do que custa o servizo. Pois o que plantexa esta moción é iso. Quen ten que pagar o servizo de dependencia? Entón, como nos podemos abster? Como nos podemos abster? Hai que cumplir con todos os concellos de Galiza, con todos os vellos e vellas, persoas con discapacidade, para darlle servizo, ou temos que ver canto pode pagar, porque eu non sei se pode pagar o mesmo un concello pequeno, con pouca capacidade de ingreso, ou o Concello das Pontes, por exemplo, que ten unha capacidade de ingreso moi diferente a de outros concellos. Son mellores os vellos dun lado que os do outro. Ou hai que darlles igualdade de oportunidades? Pois para iso hai que dar unha financiación digna. E é que é tremendo que resulta que quitemos pasta do que lle corresponde ao SAF para dar cheques. Pero nos negamos a pagar a 20 euros hora. Home, eu creo que simplemente por responsabilidade, porque hai concellos gobernados polo PP, polo PSOE, por partidos independentes, que están no mesmo drama, que non son capaces de soster o que custan servizos que dan un dereito á xente. Que estamos falando do dereito das persoas. E claro, despois vimos aquí as corporacións, aos plenos, a facer política barata, a decir que si a concelleira, que si non sei que, non sei cuánto. Estamos mal financiados, moi mal financiados, e está reventando. Hoxe pola mañán chamáronos dun concello para ver se tiñamos traballadoras de axuda no fogar. Porque ni siquiera está tan precarizado isto que non hai xente para traballar. E hoxe pola mañán pasou isto, e non me lo invento, foi un dato real. Esta mañán chamaron a este concello para eso. E este é o sistema que está deixando unha determinada maneira de entender os servizos sociais. E está moi ultrapasado no tempo. Os servizos sociais están sostidos por persoas formadas, profesionais. Xa non é un rollo de caridade. Non, señor. Nin de que reduzas a túa xornada para quedarte en casa por un cheque de 400. Tampouco. É que se generou un dereito que hai que soster. Un dereito que hai que soster. E costa diñeiro. É igual un dereito como é o da sanidade, que tamén vemos como a temos. Entonces, o que non pode ser é deixar a ver que se lo pode pagar. E tamén non vale deixar aos pés dos cabalos a xente que vive en concellos rurais pequenos máis dispersos, pois porque non apostamos por este modelo e non queremos financiar. E o que demanda esta moción é eso, que pague quen ten a competencia, que se responsabilice do que está sucedendo cos servizos sociais ao longo de todo o país, de todo o sistema de dependencia. Da dignidade dos vellos, vellas e persoas con discapacidade. Iso é o que pide esta moción. Entonces, cada un que vote segundo o seu criterio político e ético. Bueno, eu suscribo ao 100% as palabras da voceira. Só quería dúas cuestións que penso que nun órgano como é un pleno do Concello, un órgano colexiado como é un pleno, que é público,
hai cuestións, afirmacións que non poden quedar sin contestación. É dicir, o SAF non é unha competencia municipal. O SAF para prestar o SAF a dependentes, a persoas con valoración de dependencia, non é unha competencia municipal. Ti podes repetir o argumentario que che dan. Non é unha competencia municipal. Non é unha competencia municipal. Por moito que digas que non é unha competencia municipal, se tes algunha dúda, podes pedir un informe en Secretaría do Concello, que é o asesoramento legal dos Concellos. Non é unha competencia municipal. E outra afirmación que dixeche, que eu penso que é excesivamente grave. É dicir, tedes que xestionar mellor o SAF. O SAF xestionano, afortunadamente, xestionano profesionais. Eu entendo que os profesionais que o xestionan no Concello de San Sadurniño son perfectamente competentes, estamos perfectamente satisfeitos do seu grado de profesionalidade. Poñer en dúbida a profesionalidade da xente que xestiona o SAF, eu penso que é grave nun pleno, porque, como sabes, o SAF non xestiona o alcalde nin a concelleira de turno. Nós aprobamos os orzamentos, porque nos xestionan o responsable técnico, a responsable técnica do SAF no Concello de San Sadurniño é a traballadora social. E son os técnicos dos servicios sociais os que xestionan o SAF, non é os políticos, afortunadamente. Eu pensei que hai sitios onde son os políticos os que xestionan o SAF. O SAF é máis outros servicios que non deberían ser. Pero este non é o caso de San Sadurniño, afortunadamente. E despois outra afirmación que dixeche, que ten truco, é o aumento da financiación da Xunta. Home, a Xunta aumentaría, pero sigue pagando 12 euros. O sea, non se pode vir a un pleno e dicir a Xunta aumentou, a Xunta sigue pagando 12 euros. Pagaba 9, subeu a 12 hai 10 anos. Non, e despois hai outra afirmación que repetides tamén no argumentario, que non sei se o sabes. É dicir, o Estado fai unha transferencia a Galicia. A miña organización política cuestiona o infrafinanzamento de Galicia. Levámoslo denunciando desde que existimos como organizacións políticas, xa desde o regionalismo e desde as irmandades da fala. É dicir, estamos infrafinanciados. Sempre o denunciamos. Non nos conformamos con que nos digan que somos pobres e temos que conformarnos con ser pobres. Sempre o denunciamos. E denunciamos a infrafinanciación do Estado aos servizos que ten que prestar a Xunta de Galicia. Ahora, non sei como sabes ti canto lle destina o Estado á Xunta para o SAF, porque a transferencia que fai o Estado faina para a atención á dependencia, pero vai residencias, centros de día, incapacidades, discapacidades, toda esa carteira de servicios, non vai para o SAF. O que destina ao SAF a Xunta é o que decide o goberno da Xunta. O mellor se destinara o 100% do custo do real dos servicios quedaba infrafinanciadas as residencias. Claro, non lle des á cabeza, porque onde está destinando os cartos é aos cheques asistenciais, que iso é un modelo en sí mesmo. Iso é un modelo. Iso é un modelo da precarización, é un modelo da privatización encuberta dos servicios. Non lle des á cabeza que é así, que é o que vemos. E senón, preguntarlle a dona Micaela, onde destina os cartos a Xunta. Non, sí, claro, é que non se pode vir a un pleno e dicir o SAF é unha competencia municipal, porque non é unha competencia municipal. Pódelo repetir 200.000 veces. Xa decía Goebbels, non? É dicir, di unha mentira 50 veces que se convirte en verdad. Non se convirte en verdad. Non é unha competencia municipal. Non é certo que xestionemos os políticos o SAF. Eu penso que é unha afirmación que non se pode dicir nun pleno, porque é poñer en dúbida a profesionalidade de traballadores do Concello, de traballadoras do Concello. E a igualdade de todas as persoas. Claro. Non dá para moito máis o debate. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a moción. Punto número 7, dar conta da remisión de información aos órganos externos, execución trimestral, pago a proveedores, pago de medio pago a proveedores, etc. Consta no expediente. Punto número 8, dar conta dos decretos do 238 ata o 349 deste ano 2025. Antes de pasar ao turno de rogos e preguntas, se hai algunha moción por vía de urxencia, se non pasamos directamente ao turno de rogos e preguntas, algún rogo? Algunha pregunta? Pregunta, sí, porque me acaban de, ainda ahora ao entrar, os veciños de San Sadurniño de aquí do Outeiro
non sei se a vosotros vos chegou unha caixa da Casa Rural. Parece ser que isto, non sei, me preguntan, eu non o sei tampouco, teño que preguntar ao alcalde. Se desde o Concello se pode facer algo con este tema, porque está molestando aquí ao outeiro, sobre todo, non? Primeiro temos que saber cal é o problema. É dicir, unha cousa é... Home, o que me acaba de parar na porta, vou para o pleno e dixo, coño, pois comenta isto aquí, non? Parece ser que o ruido hasta as 4 da mañá, que é insoportable. Non sei se é verdade, senón que eu aquí no centro non estou, non? Me di, non se pode facer algo desde o Concello de San Sadurniño? Dixo, pois non o sei, o comento no pleno, sin máis. Pois, dicir, hai, afortunadamente existen unhas forzas de orden público, se hai alteración da orden público a calquera hora da mañá, a calquera hora do día, non ás 4 da mañá, senón se hai unha alteración da orden público, na casa outeiro ou na casa que non seña outeiro, pois haberá que chamar ás forzas de orden público, terán que facer a acta correspondente, e se é unha cuestión de ruídos ou por aí, pois haberá que facer unha medición de ruídos e tal. Nivel de apertura, cierre, horarios, non te sobra. Unha casa de turismo rural que se alquila sin personal, é dicir, ti alquilas a casa de turismo rural, pagas ya a persona, alquilas ya, dormes ali, e faz de comer se queres ou vas comer a donde queiras. Non teñen responsabilidade de cierre, nin de ruido a altas horas da mañá, como un bar ás 2. Sí, é como unha casa, é dicir, ti na túa casa non te podes poñer a berrar ás 3 da mañá e despertar os veciños. Pero habrá unha normativa para negocios, non é unha casa. Non, é unha casa de turismo rural que se alquila sin personal, non é un hostal, non é un... Pero temos algunha normativa acerca da casa rural? O Concello non ten normativas de casas de turismo rural. Unha casa de turismo rural é exactamente igual que outra casa, o que pasa é que en vez de ser do que está dormindo ali é dun dono que ya alquila para dormir aquel día ali, ou para estar un día ou dous, é dicir, o que esteña, non? Por parte do Concello, pódese facer, habendo constancia de que hai ruídos que son anormales, non porque esteñan uns cativos ás 2 da tarde nunha piscina ríndose, pois se pode... Non, falamos de altas horas da... Altas horas, se unha persoa ou varias persoas están nunha casa de turismo rural ou sin ser de turismo rural e alteran o orden público, pois o que hai que facer é chamar a Garda Civil e dicirlle que hai unhas persoas que se puxeron a berrar ás 4 da mañá. E como nas casas de turismo rural ou nos hostales ou nos hoteles teñen obligación de ter registrado que é o que está ali a esa hora, porque eu supoño que non todos os fines de semana nin todos os días será o mesmo cliente. Tampouco quero pensar que todos os clientes que teñan a casa de turismo rural, que non sei cantos ten, nin se está ocupada todo o ano, pois veñan a alterar o... Sei as queixas que me chegaron, non de unha persona, de varias personas. Cando é unha sola, pois diste, bueno, pois pode ser, non? Sí, pero a mí tamén me chegaron, é dicir, non podo afirmar todo o outeiro, é dicir, que claro, todo o outeiro é moi relativo de todo o outeiro. O outeiro é un núcleo amplio, non todo o outeiro... A ver, eu creo que ante este tipo de situacións eu descoñezo, porque é verdade que non estás aí pegado e pendente, descoñezo todas as situacións, pero sí que é verdade que como calquera establecimiento, domicilio, ten que guardar pois a normativa pois de, o sea, o orde público. Si, cando se dá calquera situación que ten que levantar un atestado desa situación pois para que teña obxectividade, pois efectivamente pois ten que ter ese rango de autoridade, que neste caso pois a autoridade que temos aquí pois é a Guardia Civil. Si de xeito repetido hai atestados que así o confirman, pero quero dicir, hai que actuar con obxectividade. Podemos facer algo? Eu creo que pois que se determine se hai un exceso de ruído, se ese ruído durante a noite, pero tenon que facer quen ten autoridade para facelo. Ten que haber un expediente de que se está alterando ese orden público, non podemos actuar de calquera maneira, porque así tamén estamos todos, non sei, vulnerables, me parece a min. Quería saber, xa parece que insisto, porque tampouco temos ninguna solución. O homenaxe a Manuel Seco, querédelo facer ao final, porque vou preguntar así, porque como non recibimos ninguna contestación, levamos 8 meses esperando que nos convoquen, non sei
Vos convoco? Vamos a reunión de vos portavoces. convocar? Non sei, quedastes en eso. Non sei se ao final, ao mellor non queredes facela. Sí, estáse traballando niso. Non sei. Non, traballando sí, pero tampouco será tan difícil, non sei, levar 8 meses esperando para saber algo. Estáse buscando unha fórmula. Bueno, pois seguiremos intentando. Máis preguntas? Me preguntaron na zona de Lamas, tedes bueno, hai na zona de Lamas un lavadoiro según te metes para hacia a iglesia, ten ali unha pola, un árbol encima que eso calquera día cae todo encima, unha pena que se vai a destragar esa obra, non sei se vosotros sabedes eso ou se sabedes que está bastante cheo de ramas e abandonado, pero aparte diso, a pola grande que ten encima... O de Chao de Tramburrío, sí. o de Chao, vale. Limpouse o ano pasado. Ten unha pola bastante gorda encima, non sei se eso, pois recortando ou quitando aquela pola, pois fagamos posible que non caiga encima. Se posible. Eu pregaríache que utilizaras ben os términos, non é tedes, non é meu, o pío témolo, é de todo o Concello. Pero que goberna os cartos para poder facelo... Pero ainda que goberna os cartos non son meus. Se non é cousa que goberna os cartos outros que señan meus. Pois. Sí, o lavadeiro é público. Pero, porque seña público non é meu, non é tedes. É dicir, porque se di tedes... Xa, pero ainda que gobernamos non é... É unha pena que se vai. Pedro Sánchez goberna o Estado e a carretera nacional 6 non é de Pedro Sánchez. Pode arreglar, pero non é del. Quitarase a pola. Xa, limpouse o ano pasado, que o ano pasado limpouse toda a zona aquela, pero, bueno. Sí. Mais preguntas? Do público hai algunha? Pois non habendo máis asuntos, levántase a sesión.